Mais a dequerida a práctica de escribir en castelán, moitos non renunciaron naturalmente a cultivar a literatura nese idioma. A falla de editoriais, de emprensa, de ambiente para o cultivo do galego en certas circunstancias, apurrou a moitos a escribir en castelán para dise modo manter o interés sobre a literatura galega. Non nos propoñemos estudar senón os escritos en galego, pero sería demasiadamente artificioso silenciar completamente aquelas obras en castelán dos nosos principais autores, que deitan luz en col da súa produción galega. Aludiremos a elas cando contribúan a clarexar calquer pronto do noso traballo.